Como é habitual cada terceiro domingo de setembro, o Concello da Pobra vivirá un dos momentos máis emotivos e de maior fervor relixioso, coa procesión das Mortallas, na que devotos chegados dende diferentes puntos de Galicia e tamén de fora dela ofrécense ao Nazareno como agradecemento por telos arredado da morte. É sen dúbida un dos atractivos principais desta festa. Aínda así, dende a comisión organizadora e co fin de satisfacer a todo tipo de públicos, elaborouse un amplo e variado cartel, na que se inclúen as mellores orquestras de Galicia, xogos infantís e tamén diversas actuacións musicais. Un aspecto a destacar na presente edición será o tema da seguridade, principalmente o domingo 17, na que se celebrará a multitudinaria procesión, na que se prevé a participación dunhas 40.000 persoas. Unha procesión que este ano nos vemos obrigados a despregar un humilde, porque non temos moitos medios, pero esperemos que é suficiente e que non sexa para nada necesario, pero o dispositivo de seguridade frente a calquer tipo de evento pois desagrave, non? Que se pudera dar na procesión. Nos obrigan, tivemos esa recomendación pois desde a Garda Civil, por exemplo, e desde a Delegación do Goberno, e ser algo que temos previsto con antelación e o vamos facer. Dende a Comisión de Festas faise un chamamento tamén á veciñanza e ás empresas da localidade a que participen cos seus donativos para poder sufragar a tradicional traca da covecha, debido a un inconvinte xurdido a última hora. O que pasa é que este ano temos un problema que nos surgiu así a última hora, que a traca, a comisión que se dedicaba a recaudar fondos para a traca da covecha, non hai, e nos lo comunicaron pois ayer. Entonces nos dispoñemos de pouco tempo para recaudar fondos para botar dita traca, non? Dende a organización dos festexos agradecen tanto a empresas colaboradoras como tamén a veciños a súa aportación para poder seguir celebrando estes festexos tan representativos para a vila.